O vello Wisi cambalea. As locomotoras da illa de Sodor son unhas locomotoras moi amigables. Préstalles saudar coa bucina, resollar contentas cando van xuntas e acoden a axudar sempre que poden. Un día estaba Thomas coas troncomotoras. Estáballes axudando a cargar troncos de llovi. As troncomotoras estaban tristes. Unha trompada, unha morrada. E aquí nunca pasa nada. As troncomotoras aloucaron. Non che é o mesmo. Sen o vello Wisi Non hai morradas. non pasa nada. Iso é certo. Así non é moi divertido. A Thomas non lle gustaba ver tristóns os seus amigos. Que lle pasa ao vello Wisi? Non o sabemos. Deixou de funcionar. A bofé. Thomas quería axudar aos seus amigos. Acougade. Xa veredes como logo amaño o vello Wisi. Somos un experto en máquinas. Thomas soprou a modiño cara ao vello Wisi. O seu conductor fozou e fedellou. Despois Wisi repinicou e retumbou. Axitouse e sacudiuse. E houbo unha explosión. O vello Wisi empezou a fumegar. As troncomotoras parecían preocupadas. Foguetes fugaces. Iso non era o esperado. A bofé que non. As troncomotoras estaban murchas. Thomas quería alegrar as súas amigas. Non vos preocupedes. Irei fumegando ata o taller diésel. Esa xente sabe moito de amañar máquinas. Hei de volver coa axuda máis rápido ca un lóstrego. No taller diésel, Dan e Dart estaban ocupados. Por favor, tedes que vir correndo. O vello Wisi avariouse. Non amañamos motores de vapor. O vello Wisi é un guindastre que traballa con gasóleo. Vos sabédelo todo do gasóleo. Dan parou. Dart sorriu. De acordo. Thomas alegrouse moitísimo. Sabía que me iades a axudar. Grazas, Dart. Temos que apurar. Thomas bombeou os pistóns. Dart freou. Eu quero que me acompañe Den. Thomas non o entendeu. E logo, amañaste ben tiso. Pero quero que me acompañe Den. Pero Thomas non fixo caso ningún. Xa marchara soprando todo contento. Thomas e Dart chegaron á estación dos troncos. A Dart cambalearonlle as rodas coa sorpresa. Na súa vida vira algo semellante ás troncomotoras. Eu son Dash. Eu son Bash. E eu son Ferdinand. Benvido á illa de Misty. A bofé. Dart sorriu. Eu son Dart. E este é o vello Wisi. Thomas di que podes Amañalo. Por favor. Thomas levou a Dart onde o vello Wisi. O vello Wisi non se meneaba. O vello Wisi non xiraba. Os troncos non lanzaba. Dart estaba preocupado. Na miña vida vira unha máquina como esta. O condutor de Dart fozou e trebellou. O vello Wisi fungou. O vello Wisi laiou. Houbo espirais de fume, ferramentas voando, e despois parou. Dart non daba creto. Diésel diabólico, non o dou amañado. E Dart marchou tropeleando polo túnel da illa de Misty. Thomas foi correndo atrás dele. Dart chegou ao taller diésel. Harry e Bert estaban de mal humor. Onde te metiches? Dan necesita que lle axudes.